que lle dá moitos quebradeiros de cabeza aos castelanfalantes, que é a colocación dos pronomes átonos dentro da oración. Por regra xeral, o pronome sempre vai posposto ao verbo, é dicir, que ao inicio da oración nunca podemos ter un pronome e que despois dunha pausa tampouco podemos comezar ese novo período cun pronome. Sempre temos que pôr primeiro o verbo e despois iría o pronome. Pero non sempre se dá a posposición, senón que ás veces ese pronome pode anteporse ao verbo. En que casos existe a anteposición? Que non é, digamos, a posición normal, porque esta é a posición normal. A posposición, moi fácil de entender. O verbo é a palabra tónica. O pronome é átono, entón é normal que se sitúe despois dele. Pero ás veces, de determinadas partículas, collen o pronome e sitúano antes do verbo. E aquí é moi importante repasar as partículas as que nós lle chamamos o 4, 2, 1, que tedes que vos mirar cales eran. Ben, pois existe anteposición do pronome ao verbo en oracións interrogativas e exclamativas, vale? E aí insistimos nesas partículas 4, 2, 1. Entón, agora, hai que decir que partículas son as que antepoñen, é dicir, o tipo de oración, estas dúas cousas. Ben, tamén hai conxuncións que antepoñen o pronome ao verbo. É como se o collesen e lle dixesen, ben, pa aquí, sitúate antes do verbo. Non son todas as conxuncións, pero son moitas e son moi importantes as que antepoñen en relación á sintaxe, porque aparecen en moitas oracións. Entón, ese tipo de oracións onde elas aparecen son oracións subordinadas. E entre esas conxuncións, pois vamos destacar que, cando, como, onde, se, porque, cuidado con estas, vale? Repasade o 4, 2, 1, porque o 4, 2, 1 sempre antepón, recordade. Estas oracións digo que son oracións subordinadas, entón, cando ti vexas unha anteposición, tens que dicir que partícula é a que antepón o pronome e que tipo de oración é. Partícula, pois que é un que? Pois dicimos, é unha oración subordinada. Se teño un interrogativo, por exemplo, que teño que decir é a partícula que, a que fai que se antepoña e a oración tamén, en canto que é unha oración interrogativa, que é interrogativa pola presenza dese que. Non todas as conxuncións antepoñen. Unha conxunción moi común é pois, e esta nunca antepón. Pero fixadevos agora en ou. Que pasa con esta conxunción? É especial porque nuns contextos antepón o pronome e noutros contextos non provoca esa anteposición. Cando antepón e cando permite a posposición do pronome ao verbo? Pois cando ese ou se usa con valor exclusivo, perdón, máis que exclusivo, excluinte, cando che din ou isto, por exemplo, ou me fas caso, ou non te levo, vale? Ou neses casos vedes que hai ou a opción A ou a opción B. Hai como que escoller. Entón, cando a oración ten esa semántica de escolle ou A ou B, aquí sí que se antepón o pronome. Eu puxenlle a estes casos un menos, vale? Ou é unha ou é outra. As dúas opcións non poden ser. E, en cambio, non existe a anteposición cando non se dá ese carácter excluído. Agora tocache a ti descubrir cales son os 4, 2, 1. Lembra que a súa presenza fai que teñamos oracións interrogativas e exclamativas, onde precisamente se antepón o pronome ao verbo. E que son interrogativas e exclamativas pola presenza desas partículas, como vemos nas dúas primeiras oracións. Que me dixeches onte? Que te quero. Aparece o interrogativo e o exclamativo encabezando primeiro unha oración interrogativa, despois a exclamativa. E iso provoca que o pronome se antepoña ao verbo. Pero nas seguintes dúas oracións temos igualmente unha oración interrogativa e unha oración exclamativa, pero non comezan con partículas interrogativas ou exclamativas, senón que comezan polo verbo. E iso fai que o pronome aquí se pospoña ao verbo. Por qué? Porque un pronome nunca podería encabezar unha oración. Pero en canto as conxuncións é importante facer unha matización.
Cando temos unha conxunción, vale, e o pronome está bastante afastado desa conxunción, por suposto, sempre pegado ao verbo, pois nestes casos non ten por que haber necesariamente unha anteposición, senón que se daría unha posposición. Pero por qué? Porque a conxunción, digamos que ten un radio de acción. Cando ese pronome está moi lonxe do radio de acción desta conxunción, vale? Porque temos unha oración moi longa, entón aquí o pronome volve porse na posición que é a normal, que é a posposición ao verbo, pero, insisto, ten que estar a conxunción distanciada. Vimos entón a colocación dos pronomes átomos cos interrogativos, cos exclamativos e cos conxuncións, é dicir, en oracións interrogativas, exclamativas e subordinadas, porque tedes que dicir aquí anteponse o pronome por esta partícula e por tratarse deste tipo de oración. Todo vai vinculado. Se hai unha interrogativa, unha oración interrogativa, vai haber, na maioría dos casos, unha partícula interrogativa. Home, hai preguntas que non necesitan, por suposto, partículas interrogativas, pero moitas sí. Entón, nesas, hai unha anteposición marcada non só por ser interrogativo, senón por esa partícula. E agora debemos dicir tamén que os relativos antepoñen o pronome ao verbo. Por exemplo, o lugar onde te vin, vale? Onde sería un relativo, o lugar no cal te vin. Vedes que o te xa antepón o verbo. Por que? Pola presenza do relativo. Ben, e que pasa cos adverbios? Cambiamos agora de categoría, deixamos interrogativos, exclamativos, conxuncións e relativos e imos ver os adverbios. Dentro dos adverbios non podemos facer unha única regra para todos, xa que hai adverbios que antepoñen e outros, en cambio, que pospoñen. E hainos que, dependendo de se van antepostos ou pospostos, existe un cambio de significado. Adverbios que antepoñen, pois temos, por exemplo, o xa. Xa te vexo, vale? Está claro que é moi difícil memorizar todos os que antepoñen, todos os que pospoñen, entón aquí tirade dos vosos coñecementos como galego falantes. E se falades en castelán, pois, seguramente veredes que unhas estruturas vos parecen raras e outras non. Ainda así, eu deixareivos uns cadros cos adverbios que antepoñen, cos que pospoñen e cos que permiten as dúas posicións. Cuáles pospoñen? Bueno, pois fixadevos nos de lugar, por exemplo, serie I, serie I, serie en O e serie en A. Aquí, aí, ali. Acó, aló, alá, acá, acolá. Estes adverbios normalmente pospoñen o pronome ao verbo, o sea, non é que o pospoñan, é que permiten que o pronome vaya na súa posición normal. Pero fixadevos que ás veces poden provocar unha anteposición. En ese caso hai como un pequeno matiz semántico. Non é o mesmo dicir telo aí que aí o tes. Neste caso, vedes que sí que existe anteposición, pero a semántica desta oración é distinta da anterior, porque cando dis aí o tes, o que faz é enfatizar o lugar no que o tes. Entón, nestes casos, que ademais ves aí que piden un signo de exclamación nas oracións exclamativas, anteponse o pronome, entón un pouco está todo vinculado. E hai adverbios que poden admitir a anteposición e a posposición do pronome. E estes son os adverbios logo e agora, moi importantes. Cando eses adverbios teñen o significado de axiña, entón o que fan é antepor o pronome ao verbo. Non é mesmo decir logo o levo que logo o levo. Logo o levo é axiña o levo. Entón aí existe anteposición. Pero logo levo é o significado normal de logo. Despois levo. Isto quere dicir tamén que con despois temos a posposición. E hai un adverbio que é moi importante, que é o adverbio de negación non. Por que? Porque este sempre antepón e é moi fácil encontrarse precisamente nun texto este adverbio. Que pasa cos indefinidos? Pois os indefinidos fan un poquinho como os adverbios. Hai indefinidos que antepoñen o pronome e outros, en cambio, permiten a súa posposición, que é a posición normal, recordade.
E a posición normal chamase énclise. E a posición anteposta chamase próclise. Bueno, con que digades anteposición e posposición é suficiente. Entón, algúns indefinidos que antepoñen, por exemplo, algo, alguén, alguén o viu, algo me gustará. Así que, queda vista a colocación dos pronomes. Resumindo, temos que en oracións interrogativas e exclamativas antepóñense os pronomes, porque son ese tipo de oracións e por esas partículas que son as que fan que teñamos oracións interrogativas e exclamativas, aínda que te dé conta porque hai oracións exclamativas que non presentan un exclamativo, pero igualmente teñen esa anteposición do pronome. O demo me leve. Tamén, falando de oracións, as oracións negativas, pola presenza dese adverbio negativo non, tamén provocan anteposición do pronome. Determinadas conxuncións que funcionan nas oracións subordinadas. Os relativos tamén antepoñen. E nos adverbios e nos indefinidos, fixadevos porque algúns adverbios antepoñen e outros non, e algúns indefinidos antepoñen e outros non. Deixarivos o cadro para que vexades cales antepoñen e cales pospoñen, sen pretensión de que os memoricedes, porque memorizar isto é moi difícil. O que hai que facer é falar máis en galego e listo. Dentro do apartado colocación dos pronomes, vamos facer unha mención especial ao que pasa coas perífrases. As perífrases son estruturas verbais formadas por dous verbos que non se poden separar, forman un todo. O primeiro verbo é o que nos indica o tempo, o modo, o número e a persoa. E o segundo verbo é o que indica o significado da perífrase, é dicir, que o primeiro verbo perde todo o seu significado, por iso sabemos que se trata dunha perífrase e non dun complexo. Veremos isto a falar dos verbos. Entón, como as perífrases están formadas por dous verbos, pois eses verbos queren cada un o pronome para sí. Entón, que facemos? Pois para que non discutan, normalmente nas perífrases o pronome pode ir co primeiro verbo ou co segundo. E tende a ir posposto. Fixadevos nas perífrases que levan como segundo verbo un xerundio. Están dándose o que estamos a decir. O pronome pode ir co primeiro ou co segundo verbo, pero sempre posposto. Estou no vendo ou estou vendo. Cando o segundo elemento da perífrase é un participio, aquí cambia un poquinho a cousa, e é que os participios, como son un tipo de verbos que están moi próximos ao obxectivo, fixadevos que teñen como un comportamento distinto. Por qué? Porque estes non van co pronome. Entón, na perífrase que levan participio, ese pronome aparece co primeiro verbo. Por exemplo, teño levado, non teño levado. Iso sería incorrecto. E que pasa cando a perífrase ten como segundo elemento un infinitivo? Pois pasa igual que pasaba co xerundio. É dicir, que o pronome pode ir co primeiro verbo ou co segundo, sempre posposto. Por exemplo, vou no ver ou vou velo. Agora ben, se antes desa perífrase existe unha destas partículas que fai que o pronome se antepoña, que pode ser un interrogativo, un exclamativo, unha conxunción, un relativo, por exemplo, ese pronome se vai co primeiro verbo, entón anteponse. Só se vai co primeiro verbo. Se vai co segundo verbo da perífrase, entón posponse. É dicir, esta conxunción, neste caso, ben pode ser un interrogativo, un exclamativo, un relativo. Neste caso, a conxunción, o que fai é coller o pronome e antepolo se o pronome decidiu ir co primeiro verbo. Pero se o pronome decidiu, porque lle cae mellor ir co segundo verbo, entón non hai problema, posponse, vale? É dicir, anteposto se vai co primeiro verbo, posposto se vai co segundo. Pero sempre ten que haber unha partícula que antepoña ese pronome, senón vai posposto co primeiro e co segundo. E aquí finalizamos coa colocación dos pronomes, do máis difícil que hai no pronome.